En cuanto a las gestoras, en este momento es complicado ser gestora cultural o comisaria cultural y vivir solo de tu trabajo, pero tanto para mujeres como para hombres, eso está claro. Sí que es cierto que yo sí que he sentido muchas veces machismo a la hora de presentar un proyecto, ¿no? Igual si fuera hombre en alguna ocasión no tendrían tantos prejuicios o se tendría más en cuenta lo que estoy presentando y no cómo voy vestida o sea, me refiero a una serie de cuestiones que no tienen nada que ver con el tema que estoy proponiendo, ¿no? Entonces, bueno, sí que yo creo que hay todavía desigualdades a ese nivel. En xeral, non teño unha sensación ou non teño esa impresión de infravaloración continua do meu traballo por ser muller, non? Tamén é certo que no contexto no que me movo é algo bastante habitual, non? Que homes e mulleres sexan tratados de forma semellante. Unha vez que te moves fora do ámbito máis universitario, máis no campo da investigación, menos na docencia, pero sí no da investigación, unha vez que abandonas ese ámbito, sí, a veces notas ese tipo de comentarios, ou non a mellor comentarios moi directos, pero sí algo a veces moi sutil, moi pouco aberto e moi pouco explícito, pero sí nese sentido de, non sei, que fai unha muller viaxando a un congreso a Hong Kong sin a súa familia ou sin o seu marido, non? Ou porque tes que, ademais, a ti non che pagan suficiente con ser docente e investigadora porque te tes que meter no ámbito da xestión, que é algo un pouco máis masculino tradicionalmente que feminino, non? Pero realmente creo que todo este tipo de comentarios ou de situacións así moi sutiles, non? Nese sentido, veñen sempre de fora do ámbito no que normalmente me movo, non? Xente vinculada tradicionalmente á universidade que coñece máis este mundo, ¿no? En cuanto a el tratamiento que recibimos por parte de la administración, pues como somos números, en lugar de ser hombres o mujeres somos números, no hay una desigualdad propiamente dicha entre distintos miembros de la misma brigada. Sí tengo que decir que si hay alguna, en su día, porque claro, llevo 14 años dedicándome a esto, en su día sí había alguna desigualdad, porque como somos mujeres, somos muy pocas, pues cuando el resto de mis compañeros, por ejemplo, tenían un uniforme, un EPI nuevo, pues el de las mujeres tardaba más, porque como somos mujeres, pues es diferente. Y a lo mejor nos llegaba al año siguiente. Con respecto a material que nos hace falta, por ejemplo, en concreto los guantes, pues siempre hay tallas grandes, hay que hacer números para conseguir una talla que se ajuste a tus manos y poco más. Después, en cuanto a diferencias y trato, suelen tratarnos de manera igual. Hay el típico comentario, por ser mujer, qué guapa eres, qué bien te queda la funda. Es que no sabría, es que dentro del piragüismo así comentarios no, pero después en el día a día sí. En cuanto a mi forma de, cuando empecé en este servicio, a lo que es ahora, pues tuve que cambiar mi actitud, mi manera de vestir, mi manera de comportarme, porque claro, es un servicio de hombres y es un servicio machista. No todos los hombres que trabajan en el servicio son machistas, por supuesto, pero hay un número de hombres que son machistas que por el mero hecho de llevar un pantalón corto pues se creen con la autoridad de poder decirte qué piernas más bonitas tienes. O si ya vas con una camiseta de sisas, que te tengo que comprar una camiseta porque se te ve mucho el escote. Cosas que yo no se me ocurriría decirle a un hombre si fuese en pantalón cortos o si fuese enseñando el pecho, no se me ocurriría. Pero sin embargo los hombres sí se consideran con el derecho de poder decirle eso a una mujer simplemente porque es mujer. Y es algo que no comparto, ni entiendo, ni acepto tampoco. Pero bueno, como no quieres estar continuamente escuchando ese tipo de comentarios día tras día,
Entonces lo que haces es, pues cambias tu forma de vestir, pues empiezas a usar pantalones que te queden holgados, que no te marquen la cintura ni caderas, camisetas flojas para que no te marquen el pecho, etcétera, etcétera. Entón, bueno, a veces sí escoitas algúns comentarios, non ao mellor do teu ámbito máis cercano, non? Pero dende fora sí se ve, pois a veces como, bueno, non atendes debidamente a túa familia, pasas moito tempo traballando, estás moito tempo na facultade, pois tes que viaxar, traballas sábados, domingos e festivos, eso non pode ser. Ese tipo de comentarios sí se escoitan de vez en cando. E eu creo que é máis frecuente no caso das mulleres que dos homes, non? Seguramente un home que sae ás 8 da mañá para o seu traballo e regresa ás 10 da noite ou 10:30, como fixen eu onte, seguramente non resulta tan chamativo, non resulta tan extraordinario, non? Porque o home, por definición, tradicionalmente era o que pasaba o tempo fora da casa, non? Sin embargo, unha muller que pasa todo o día fora da súa casa e que é como si, bueno, como si tivese esa faceta da súa vida, esa parte da súa vida como un pouco abandonada. Creo que dende unha boa parte da sociedade aínda se percibe ese tipo de diferencias, non? Desgraciadamente. Pues en mi deporte, en piragüismo, yo la verdad es que nunca noté ningún tipo de trato diferente por ser mujer, ni a la hora de entrenar, ni en el gimnasio, ni corriendo, ni nada. Pero es verdad que en mi día a día, en ámbitos fuera del deporte, sí que notas una cierta diferencia. Por ejemplo, no sé, cuando sales de fiesta, cómo te miran según cómo vayas vestida, pues y así. Y las fotos que puedas subir a las redes sociales, que parece que si vas sin ropa ya es por provocar, en cambio a los hombres esos tipos de comentarios no se les hacen. O si estás de regla, o si tienes la menopausia, son comentarios sexistas que, bueno, a mí no se me ocurriría decirle a ningún compañero, tuviste un gatillazo con tu mujer, por ejemplo. Pero sin embargo sí tienes que soportar ese tipo de comentarios que a veces no vienen a cuento, porque a la hora de la verdad yo estoy trabajando, me dedico a apagar incendios forestales y yo soy como un compañero más, o sea, a la hora de trabajar no hay ninguna distinción. Eso é transversal cada vez que as mulleres irrumpimos na escena pública, da igual que te presentes para candidatarte á presidencia da Xunta de Galiza ou que aparezas noutros ámbitos. Non vemos como o comentario sobre o noso físico é unha constante, non? Mesmo hai poucos días, non vou a decir quen porque tampouco quero poñer na escena certas persoas, pero hai poucos días me vía con un tío que é do Partido Popular que teño o atrevemento de dicirme, non, que si comentarios sobre o meu físico, si eso incidira ou non na campaña. Eu estaba ali dicindo que non me podo creer, o sea, que a estas alturas da película teñan o descaro non de vir a facerme estos comentarios, que salvando as distancias, pues non deixan de ser a constatación de que esos como, pues ese discurso que fixo ese eurodeputado, non sei se era polaco, ese eurodeputado polaco, pois con outra forma no mismo sustrato está moi presente aquí, ou que vexamos como non pasa nada cando o alcalde de Noia, es deputado do Parlamento de Galiza, pois fai chistes nun 8 de marzo absolutamente sexistas e non se inmutan. Bueno, pois eu creo que esas persoas deberían de estar inhabilitadas para estar nun cargo público. Quero decir con isto que o machismo nos rodea, que moitas veces o grave é que hai quen pensa que iso é normal, que é normal que faga un comentario sobre o teu físico, se os estás ben, se os están mal, e que as mulleres sempre estemos en certa maneira obxetualizadas, non? Eu estou pois por romper con todo iso. Creo que é importante a nosa presenza porque é un desafío. Eu vexo que afortunadamente agora falase máis de discriminación de xénero no Parlamento de Galiza, e se contribuímos coa nosa presenza a que se rompa coa invisibilidade e coa naturalización de que os temas de mulleres non son importantes, eu xa me dou por satisfeita neste momento, que non cumpren os meus obxectivos, pero doume conta de que a nosa presenza xera debate, que poñemos a desigualdade como un tema, digamos, que ten que estar na senda política, condiciona e fai que o silencio dos demais sexa menos,
e con iso pois creo que estamos contribuindo a realmente avanzar, progresar e sobre todo que se as nenas de hoxe ven que hai mulleres que están aí presentes en ámbitos de responsabilidade, creo que lles axudará a que elas soñen que no futuro tamén poden estar aí e esa é unha ventá para a igualdade de oportunidades moi grande. É curioso, eso compartímolo as tres, que cada vez que alguén entra pola tenda para querer vendernos algo, non? Xente que se dedica, bueno, pois que é comercial, que hai moita xente de seguros, de, bueno, de moitas, de telefonía, de tal, sempre nos preguntan, o teu xefe? Entón, bueno, gustanos moito eso de, no, somos tres mamás as xefas deste garito, que é unha cooperativa. Eso gustanos moito, satisfácenos moito, pero sí que é verdad que eso é algo que se repite de forma recurrente, que cando nos ven detrás da, bueno, detrás do mostrador, que é onde estamos, traballando detrás do ordenador, nos pregunten, hola bonita, ¿tu jefe? No, nós somos as xefas. Penso que as mulleres, sobre todo na tele, non? Estamos feitas moi obxecto. A min gustame moitísimo os tacóns, pero que levos na miña vida, non? Para min, levar tacóns é algo pois, que me apetece que os levo, ou levar unha saia ou unha minisaia, pero de aí a que por esa imaxe túa pensen algo ou pensen que eres dunha maneira ou de outra determinada, non? A min teme pasado cousas, pero absolutamente increíbles. Eu teño sorte moi grande de que teño unha nai moi maior, tengo 87 anos, é moi maior porque teño un irmán que me leva 17 anos, entón por iso somos dous sós, pero ten unha diferencia grande. Que é unha muller case sen estudos, é unha muller que non sabe o que é o feminismo, pero é moi feminista. Entón, unha das cousas que me decía sempre é que interpretes as cousas de quen veñe, non? Decíame. Entón, creo que hai xente que se desacredita co que di, que cando estás nunha tertulia e che din guapa ou che din non sei que, sin vir a conto, eso estánse desacreditando eles, non ti, quen se ten que ruborizar non es ti, son eles, non? E tes o que facer ver, pois cunha mirada ou cun xesto ou dicíndollo, non? Que tamén temos que arrepoñernos a esas situacións. Entón, a mí tamén me pasado de todo, pero ata o punto de que alguén, por exemplo, comente de fulanita que é presentadora e ten 3 carreiras como si non puidera casar unha cousa coa outra. E o máis alucinante que me pasou na vida foi un compañeiro en Madrid que me dixo, María, pero ti queres traballar na televisión, muller, tes que sacar do currículum que tes 3 carreiras. Decíame, quen te vai contratar tendo 3 carreiras, non? Pois cousas como esa, ou seja, paga máis a pena que ti teñas un determinado corpo, unha determinada pois apariencia. Iso é máis importante que a túa formación ou que como o fagas. Bueno, pois ten un sentido, refírome, si te contratan por iso é porque a xente tamén ve eses programas. Entón, como nós temos o mando, nós temos que ser quen digamos a quen queremos ver, a quen non queremos ver, que nos gusta e que non nos gusta. E aseguro vos que polo menos nas cadeas privadas non queda un só programa, porque non queda un só programa onde a xente non o vexa. As mulleres somos musas, somos antes musas que profesionais. Sempre se nos, como se diría que nos prefiren nese outro lado, non detrás da cámara. É verdad, de feito, hai uns datos que non lembro exactamente, pero, por exemplo, cantas mulleres pintoras hai no Museo do Prado e cantas mulleres pintadas hai. E é tremendo, porque non teño as cifras, pero realmente é o que conta. O sea, estamos moi representadas por eles. En canto ás mulleres con máis edad, ou como seguimos traballando as mulleres no mercado laboral a medida que vas cumprindo anos, hai unha ventaxa, ou eu considero que pode ter unha ventaxa, porque pode ser tamén máis complicado en algunhas profesións ser nova, pero por outro lado tamén o corpo te pode desprestixiar, por exemplo, en outras profesións en donde é preferible ou traballan máis os homes, aínda que teñan maior edad, que as mulleres, como no caso do cine.
Pues partimos de que las mujeres en la historia del arte hemos entrado en los museos siempre representadas, ¿no? Como musas o como objeto a representar. Y siempre como objeto, no éramos protagonistas en las obras de arte. Entonces, yo creo que ahí sí ha habido un vuelco, ¿no? Las mujeres empiezan a ser protagonistas, empiezan a ser ellas las que reconocen su posición en el sistema del arte, pero yo creo que todavía con dificultades. La imagen, yo creo que como en otras profesiones, yo creo que se nos prejuicia muchas veces también por la imagen. Públicamente las gestoras somos visibles, ¿no? Y entonces parece que la gente tiene derecho a opinar sobre determinadas cosas que de un comisario y de un gestor cultural no opinan. Entonces yo me indigno muchos días, pero sigo trabajando y lo sigo haciendo. Te decía antes, por ejemplo, como una anécdota, ¿no? Presento un proyecto, una mesa redonda con otro comisario, dedican los medios un artículo al contenido de la mesa redonda y de repente empiezan a hablar de cómo iba yo vestida. Sin embargo, del comisario eso no lo hacen, ¿no? Y eso lo tenemos que vivir día a día. Lo asumes porque tienes que actuar en lo público, digamos, ¿no? Visibilizando tu trabajo, pero no deberíamos de tener que cargar con ese hándicap, ¿no?